Debate de mañá, ¿por dónde van as vosas propostas de resolución? Bueno, imos asistir probablemente a un simulacro de debate do Estado da Nación. Non digo simulacro porque calquera que analizo que ten pasado, non? Dende o ano pasado, pois comprobará como realmente incluso as propostas de resolución que se teñen votado por unanimidade son incumplidas sistemáticamente polo goberno do Partido Popular da Xunta de Galicia, non? Por tanto, diante dun auténtico simulacro. En segundo lugar, con moita tristura e con moita preocupación, porque están expropiando o noso país. Estamos diante dunha situación absolutamente dramática na que incluso todos os indicadores macroeconómicos colocan a Galicia nunha das peores situacións do Estado. Estou a falar nos niveis de destrucción de emprego, estou a falar de colocarnos entre os salarios máis baixos do conxunto do Estado, estou a falar de colocarnos no país que ten as pensións máis baixas do Estado, que ten os peores datos respecto de empobrecemento nas medias estatais, que tamén no que atinxe o sistema público de protección se está demoliendo directamente o servicio público de emprego, se está demoliendo o sistema público de benestar a través da inaplicación da lei de dependencia, se está demoliendo un sistema baseado, non? Na débeda pública, que, como sabedes, temos o presidente máis caro da historia democrática de Galicia, o presidente dos 10.000 millóns de euros, isto é o que nos está a costar. En definitiva, dende logo, imos ao debate a enmendar a política que está desenvolvendo o Partido Popular para facer propostas, propostas que irradian sentido común, propostas que queden a xente de común en cuestións centrais, dende logo, a creación de emprego, a loita contra a corrupción e, por tanto, un pulo á rexeneración democrática. Sin lugar a dúbidas, todas as fórmulas, non, de un modelo productivo, económico e social diferente en aras tamén, non, a resituar o debate da creación de emprego, que é posible, sin lugar a dúbidas, un modelo fiscal diferente, pois realmente imos a intentar demostrar que sí hai alternativa e que non hai vontade por parte do Partido Popular de construíla. Porque volvo a insistir que para as políticas que practica Alberto Núñez Feijóo é imprescindible ter os niveis de desprotección social, de pobreza e de paro que aquí temos. E non o digo eu, insisto, volvamos ao rigor, que se lean os informes do Banco de España nos que nos decía claro que o objetivo da última reforma laboral non era crear emprego, senón que era baixar os salarios ao conxunto das clases traballadoras. Por tanto, intentaremos definir e debullar o país real, non? E non ese país que o señor Feijóo pues parece que contempla dende a néboa de Montepío e que está bastante alonxado da realidade da xente do común. Parecen difíciles os acordos. Bueno, eu si fora presidenta da Xunta de Galicia, creo que calquera persoa, insisto, con sentido común, ten que priorizar a creación de emprego, porque os datos son aterradores. Que esteamos nun país non que non temos un modelo industrial, non? E mesmo que as cifras de demolición de emprego industrial señan por encima do 26%, na que non teníamos unha alternativa para o naval no noso país, na que non teníamos unha alternativa para o sector primario, é un país inexistente. Por tanto, claro que é posible chegar a acordos. Nos entendemos que nas cuestións ideolóxicas haxa distancias. A cuestión é que o presidente da Xunta de Galicia ten que priorizar que é o que está a pasar e, dende logo, aí pode haber matices en que sectores, como, cantos recursos adicamos á creación de emprego, pero todos esos sumen nun, que é cambiar o ciclo económico no noso país, é dicir, emprender políticas anticíclicas que favorezan a demanda interna e favorezan, por tanto, o consumo, non? Isto que estábamos a falar, a trampa da liquidez, é dicir, da igual, aínda que tivéramos banca pública, aínda que teñamos unha banca agora privada nas mans de capital venezolano, o que é evidente e que non hai inversión, o que é evidente que o crédito sigue sin fluir e o que é evidente é que as chamadas clases medias, os autónomos, as autónomas, as profesionais, os profesionais non teñen futuro, porque o futuro, insisto, é a pobreza para todos e todas nós. Por tanto, o modelo é claro, unha pequena oligarquía que dirixe a acción, non, de goberno do señor Feijóo, volvo a insistir, é dicir, a nós nos gustaría que nos explicaran por que se chegou o máximo permitido de endebedamento no primeiro trimestre deste ano. Falo exactamente de 897 millóns de euros. Que sentido tiña
facer isto cando polo camiño, insisto, os galegos e as galegas están pagando elevadísimos intereses dunha débeda profundamente injusta. É dicir, que operación se está a facer máis que ponerse ao redor ou a satisfacer os intereses dos amigos de Feijóo, que é a banca e que son os poderes fácticos económicos que están a gobernar neste intre tamén en Galicia. Un país que ten unha débeda que supera os 10.000 millóns de euros non é soberano. Nos non somos soberanos. Insisto, decir, con unha reducción dun orzamento dende o quinquenio Feijóo do 20%, pois ilustra un país que non vai ter futuro. Por tanto, é posible, claro que é posible, pero para iso hai que ter vontade política. É posible dicir e rectificar as políticas do señor Núñez Feijóo respecto ao sector naval público en Galicia. Claro que é posible, o que queren, o que hai que querer facer. Quería preguntarte sobre outra cuestión.